A sesión de onte iniciouse gardando un minuto de silencio polo falecemento de Francisco Sieira, concelleiro do Partido Popular na Corporación Municipal durante 24 anos, que falecía estes días aos 81 anos. Posteriormente, os edís continuaron a sesión coa aprobación dun creto extraordinario por importe de 118.000 euros, que o Concello destinará a financiar unha nova edición do Bono Comercio para este Nadal. Cremos que é unha iniciativa moi positiva para este Concello, para o seu tecido comercial e tamén para a poboación que así o demanda, non? Son momentos de gran consumo, a época do Nadal, e consideramos que Ribeira, o Concello, debería promover o consumo no comercio local e tamén contribuir a que os cidadáns e cidadás do noso Concello tamén fagan as súas xestións, as súas compras no comercio da nosa localidade. E agora vostedes levan xa inflando un pouquiño o peito dicindo que se fan uns presupostos que eran tan necesarios, que eu digo que sí que eran necesarios, pero reducen a cuantía de apoio ao noso comercio nunhas fechas tan sinaladas como son a Navidade en máis da mitade. Entón, home, está moi ben e todo o que se pode apoiar nós vemos o correcto. E eu sempre digo o mesmo. Vostedes estaban moi acomodados vendo os touros de da Barreira e agora que lle está tocando salir a tourear, a veciñanza empeza a ver que este toro chamado Ribeira pouquiña a pouco vai pasando como unha pisonadora por encima. No pleno de onte aprobouse por unanimidade tamén a encomenda de xestión á Mancomunidade Barbanza Arousa para a realización das accións e tramitacións das licitacións recollidas na solicitude de axuda Turcamino, procedentes de fondos europeos concedidos coa finalidade da digitalización e mellora turística dos destinos da Mancomunidade. Tamén se aprobou por unanimidade o cambio da denominación de Unidade de Atención a Drogodependentes, que pasará a denominarse a partir de agora Unidade de Condutas Aditivas, atendendo a unha proposta do concelleiro delegado de Sanidade, Juan Luis Furones.